co obxectivo de reivindicar o papel das mulleres que sacrificaron a súa carreira artística por coidar da familia. Como foi a ribeirense Carmina Romero, o Concello de Ribeira volve a convocar unha exposición colectiva aberta. Quixen facerlle unha homenaxe a Carmina Romero, pero en xeral a todas as mulleres que antepoñen a súa vida aos coidados dos demais, e quixen facelo tamén para pôr iso sobre a mesa e instar a unha reflexión sobre o tema. Non só as mulleres, por suposto, non a toda a sociedade. Penso que isto é un problema social e que hai que poñer sobre a mesa. As artistas interesadas poden presentar as súas obras entre o 30 de xaneiro e o 14 de febreiro no Departamento de Cultura. Seleccionaránse 30 pezas de distintas disciplinas que se exporán no Centro Cultural Lustre Rivas do 7 de marzo ao 9 de abril. Podes enviar por correo electrónico a culturaefestexos@ribeira.gal ou podedes mesmo ir ao Lustres e entregar todo ali. Vale, o que se vos vai a pedir, dende este 30 de xaneiro ata o 14 de febreiro vai estar todo isto aberto, digamos, a que mandedes o material pertinente. O que se vos vai a pedir é unha fotografía da peza a expoñer, sexa pintura, sexa escultura. Vai a ser nunha resolución alta, non? Obviamente, para poder facer con isto, pois, despois esta publicación, unha resolución de 600 ppp, e, pois, tedes que aportar un título, unha autoría, pseudónimo tamén vale, claro, e a técnica, o ano no que fixestes esa peza, e despois, pois iso, o poema, non? Ese poema, ese texto, esa prosa poética, o que queirades que vos inspire esta temática cun máximo de 800 caracteres para que colla na edición do libro. E que, ademais, editarase unha publicación con fotografías das obras acompañadas destes textos ou reflexións das propias autoras.